O peche do tráfico rodado durante estes meses no eixe Paseo de Alfonso Porta do Sol demostrou que unha penalización sen túnel non só é desexable, tamén é posible. Contra os agora máis pesimistas, demostrouse estes meses que o peche do tráfico non significou aumento dos atascos, como se pode ver incluso un día como hoxe de moita chuva e aumento do número de coches nas rúas. Dende Ecologistas da Nación Vigo defendemos que os cartos adicados a este proxecto de túnel, 13,4 millóns de euros, vayan destinados a proxectos de humanización que supoñan a creación no centro de Vigo dunha zona de baixas emisións que supoña a eliminación dos coches e que supoña un elemento máis de loita contra o cambio climático. O evidenciado estes meses, as ventaxas, a ausencia de ruidos, a ausencia de atropellos, reducción do tráfico e da contaminación son evidentes. Por que renunciar a elas?